O Goberno de Rianxo cumpre 100 días co foco posto en diversos ámbitos. Unha das prioridades é reducir a débeda de 2 millóns, contar con máis chan industrial e mellorar os servizos municipais. O pasado 28 de maio abríronse as urnas para elixir os gobernos municipais. No caso de Rianxo, o novo equipo tomou posesión o pasado 17 de xuño, encabezado polo alcalde Julián Busteló. Hoxe fixo balance dos primeiros 100 días á fronte do Executivo rianxeiro, nos que afondaron en diversas cuestións, como a mellora da recollida do lixo, do saneamento ou do alumeado público, e nos que tamén estiveron moi presentes as auditorías das contas municipais, xa que se traballa cun obxectivo. Clarificar da mellor maneira posible a situación que temos e, como meta, aprobar a maior brevedade posible uns orzamentos feitos por este goberno, en diálogo, non cabe dúda, cos distintos grupos municipais, pero uns orzamentos realistas e de futuro. En ese sentido, ademais, está de actualidade, porque será unha das cuestións que abordaremos no vindeiro pleno, dentro das posibilidades, pero tampouco non cabe parar o funcionamento municipal, hai distintos compromisos que de maneira ineludible hai que abordar. Estamos empeñados en reducir a deuda que a día de hoxe temos con distintos proveedores. Débeda que supera os 2 millóns de euros e que agardan reducir despois do pleno deste xoves. Remanente de tesourería que aínda queda, que está en torno aos 480.000 euros. A nosa proposta, que irá ao vindeiro pleno, será destinalo íntegramente a pagar facturas pendentes, e tamén o pos adicional, que tamén supera os 400.000 euros a aportación que lle correspondería a Rianxo, tamén a proposta deste goberno será destinalo a pagar facturas pendentes ou servizos que están comprometidos daqui ao que resta de ano, como, por exemplo, ese servizo de recollida de lixo ao que antes mencionaba. Con isto, conseguiremos reducir esa deuda con proveedores en prácticamente 900.000 euros. Polo que restaría por saldar algo máis dun millón de euros que quedaría para saldar ao longo do 2024. Tamén se desenvolveron e se desenvolverán medidas de aforro que non afectarían os servizos básicos municipais. Tamén se puxo o foco nestes primeiros días en avanzar en cuestións que son fundamentais para este grupo de goberno, como é a limpeza e o mantemento dos espazos públicos, do mobiliario urbano e dos accesos aos núcleos. Isto, ademais de orientado a distintas actuacións ao largo do verán, coas actuacións que teñen que ver tamén coas propios eventos e actos festivos en cada unha das parroquias, reorganizamos a partir dese momento todo este traballo orientado, por exemplo, neste mesmo momento a limpeza de cunetas en todo o municipio, unha labor que nos terá ocupados durante as vindeiras semanas. Tamén se puxeron en marcha novos servizos como o Centro Ocupacional e Terapéutico para persoas con deterioro cognitivo e axudas para o material escolar do alumnado, así como para o servizo de comedor. Outro dos puntos clave para o equipo de goberno é dotar o municipio de novo chan industrial. É unha labor que impulsaremos tamén o que continuaremos impulsando nas vindeiras semanas coa finalidade de contar o máis axiña posible cun novo polígono en Rianxo que permita acoller novas empresas e que permite seguir medrando, xa que, como todos sabemos, o polígono industrial de Té está co 100% das parcelas xa vendidas, entón será unha prioridade para nós avanzar nese sentido, como tamén o será a humanización da fachada litoral de Rianxo, tamén un dos compromisos do noso programa electoral que trataremos de afondar nel nos próximos meses. Sen embargo, hai unha cuestión que segue sen resolverse: a asignación e dedicación do goberno de Rianxo. De hoxe esa cuestión segue pendente, pero non repercute, como veño dicindo, no traballo que se ven levando a cabo, que foi intenso, foi continuado e así o vai seguir sendo. Hai moitísimas cuestións ás que ir poñendo foco nos vindeiros meses e así o faremos, cada un coas súas áreas e coas súas responsabilidades, pero centrados en tamén cuestións fundamentais que forman parte do noso programa de goberno, non cabe dúda, e de outras cuestións que se van tamén detectando e que tamén hai que abordar. Busteló garantiu o compromiso do equipo de goberno para seguir traballando por Rianxo. Recordou que o pleno do xoves será moi importante, polo que o diálogo cos demais grupos é clave, aínda que rexeitou a posibilidade de que algún pase a formar parte do executivo nun goberno de coalición.